Ola, son Miguel e hoxe vou falar do libro Europa Express de Andrea Maceiras. Esta autora tamén escribiu outras coñecidas obras como Que me pare o corazón se te esquezo, Nubes de evolución, O que sei do silencio ou un dos máis recentes, O corvo sobre a neve. O libro do que vos vou falar hoxe, Europa Express, contanos a historia de Nico, que estando de viaxe en Bergen atopa unha postal que lle fai viaxar ata 10 anos atrás e recordar todo o que pasara naquela viaxe interraíl por Europa que realizara cos seus amigos ao rematar o bacharelato. Na postal aparecen os 7 amigos, disfrutando daquela viaxe que acabara en traxedia. E agora atopala fai que todas as lembranzas volvan á cabeza de Nico e que este queira resolver os numerosos misterios que quedaran incompletos 10 anos atrás, o que ningún tivera a valentía de facer. Ademais, hai algo naquela postal que deixa a Nico intrigado. Na imaxe pode verse como Xacobe, o seu mellor amigo, e Aroa, a súa actual parella, están a bicarse, cousa que pilla a Nico por sorpresa, xa que non estaba ao tanto da súa relación e pensaba que eran só amigos. Que pasara naquela viaxe? Fora a traxedia que marcou as súas vidas realmente como lla contaran? Que acontecía entre Aroa e Xacobe e por que ninguén estaba ao tanto de nada diso? Todas estas dúbidas levan a Nico a organizar unha reunión para reencontrarse con todos os seus amigos e poder así atopar respostas. Pero conseguirá realmente atopalas? Recomendo moito este libro, xa que ten unha historia moi interesante e divertida, que te atrapa dende o primeiro momento e fai que queiras seguir lendo máis e máis. O meu persoaxe favorito é Nico, xa que é moi forte e intelixente e sempre consigo o que se propón, e non se rinde nunca.